A Casa da Cultura de Chantada inaugura tamén este venres unha exposición fotográfica colectiva. Será as 8 da tarde e os autores que amosarán as súas obras nesta sala durante todo o mes de maio son Eduardo Ochoa, que achega o conxunto Sonos, Fernando Gago, que expón as pezas dentro do conxunto chamado Confusión sen fin, e por último Xosé Manuel Otero, que expón unha mostra de fotografías baixo o título Elipses e outras sombras.